No programa de hoxe, señoras e señores, recordaremos unha vez máis o misterio da vida. Por iso falaremos de identidade, de beleza, de música celestial, da realeza no real. Vida, sempre vida, despois da vida. Benvidos. Identidades e universalidades, lecturas de pintura galega. Ese é o libro protagonista hoxe da nosa sección literaria. O que quería facer era recoller unha serie de ensaios nos que fago un estudo de distintos aspectos da evolución da pintura galega na primeira metade do século XX, ou desde finais do século XIX, concretamente, non? Atendendo, en primeiro lugar, os xéneros, como o retrato, a natureza morta ou a paisaxe, porque permiten, digamos, que unha relectura da nosa arte desde unha perspectiva distinta, que ademais a pode pôr en sintonía con contextos semellantes en Europa e, de alguna maneira, liberala de certos estereotipos, non? Habitualmente presentes a hora de falar da pintura galega, sobre todo no momento renovador, no que es centro algúns dos estudos. E, en canto ao tipo de artistas, hai un segundo núcleo, digamos, temático no libro, que está moi orientado a reler a obra de grandes pintores do momento renovador da arte galega, fundamentalmente de Carlos Maside, de Arturo Souto ou de Colmeiro, fundamentalmente, aínda que están presentes tamén outros pintores, non? Era a idea de poder entender a evolución da arte galega desde un contexto que ten que ver coa identidade nosa, é dicir, que ten que ver con un contexto cultural tamén en relación cos ámbitos de outro tipo de, como pode ser mesmo a literatura, non? A evolución de todo o conxunto da cultura galega do século XX, sobre todo da primeira metade, pero tamén co contexto europeo, que me interesaba resaltar as afinidades tamén que ten, por exemplo, o momento renovador como co contexto europeo do que se chama arte de entreguerras ou realismos de entreguerras. No caso dos dibuxos de Carlos Maside, por exemplo, é moi evidente, non, esa relación coa estética, por exemplo, expresionista alemá, ou no caso do propio cadro que está na capa do libro de Arturo Souto, non, no que se ven poden encontrar afinidades ou ligacións coa estética, por exemplo, italiana dos momentos de entreguerras, o chamado Novecento, non? Noutros casos con movimentos de carácter marcadamente social, non? Que abundan na arte europea entre os anos 20 e 30. Non? Hai un traballo sobre a paisaxe que está centrado na obra de Colmeiro, que é un dos pintores que, digamos, penso que no seu momento tivo aspectos máis orixinais a hora de tratar o tema da paisaxe, de renovar, digamos que desde unha paisaxe que partía dunha estética regionalista, non? Convertelo nunha paisaxe modernizada, non? No que Galicia está en esencia aí, non? Pero que dialoga tamén coas correntes postimpresionistas, a obra de Cézanne, por exemplo, non? Entre outros, que Colmeiro asimila dunha maneira moi intensa ao longo de toda a súa vida. Ese tipo de temas son tratados por eles dunha maneira moi distinta á xeración anterior. O que era, digamos, unha imaxe estritamente costumista, podía ser de un pintor, dun gran pintor, por exemplo, como Sotomayor, pero que tiñan esa estética vinculada a unha certa idealización do mundo popular galego, con unha mirada un pouco distante, digamos. Estes novos pintores dos anos 20 e 30 os que fan é, digamos, aproximarse a eses temas con un ollar distinto, interiorizando de outra maneira e dialogando co contexto europeo e mesmo americano no momento, é dicir, en sintonía con correntes estéticas do ámbito da modernidade internacional. Pois analizar as respostas que xurden de preguntas vitais podería ser un poquinho o resumo do que imos falar hoxe, e recordámoslle que vai estar no Ateneo o día 23 de maio, José Manuel Domínguez, filósofo, co que hoxe imos falar de vida despois da vida. José Manuel, bueno, que puntos vas tratar ti aí no Ateneo o próximo 23? Pois o 23 vamos facernos unhas preguntas que nos facemos todas as persoas, sobre todo cando chegan o momento da morte dos demais. E ou tamén cando vamos cumprindo anos. Imos cumprindo anos e preguntámonos, bueno, e isto vais a acabar del todo? Non hai nada máis?
Esas preguntas que moita xente contesta dun xeito fiduciario, é dicir, de conviccións, ou ateas ou crentes, pero espontáneamente, pois non hai nada, ou sí, aí está o ceo, máis alá, tal. Bueno, pois imos tratar de, dende a razón, de achegarnos a estes fenómenos, a este fenómeno ou a esta circunstancia de si hai algo despois. E ímolo facer a través de testemunha, primeiro, de unhas testemunhas de persoas que son especialmente relevantes, de nenos e de persoas que estaban convencidas de que non hai nada e outras de que están convencidas de que había algo. Independentemente diso, todos chegan a certas indicios semellantes. Pero ademais, claro, esta proposta aún se lle vai quedar curta e outros longa. Curta a quen esperase que eu lle contase como vai ser o alén. Imposible, imposible. Ímolo deixar así. Todos son o que ocorre na morte clínica. Na morte clínica, que é cando parou o corazón, non hai actividade cerebral, non hai reflexos, e entón poden ocurrir certos fenómenos. Experiencias hiperrealistas, que cambian a vida. E en outros casos, hiperrealistas, unas positivas e outras negativas. Correcto. Deso falamos porque poderían darse os dous casos. Ti falabas do caso de Santa Teresa. Sí. José Manuel, que pasaba aí? Santa Teresa tivo unha experiencia no límite da morte, pero absolutamente negativa. En vez de pasar por un túnel cara a unha luz, como decía Moody en el famoso libro, e que é un elemento moi común, ela pasaba por unha situación angosta que se ia estreitando, maloliente, negra, viscosa ese movimento, que producía unha fondísima angustia. E esa situación tamén fixo en ela depois cambios personais, teño que cambiar cousas, non? Claro. O sea, que non sempre son experiencias anxelicais ou luminosas, hai de todo tipo, non? Pero que si é común é que volves para mellorar. Para cambiar, para realizar plenamente aquilo que tiñes que facer na túa vida. O sea, cambia a vida das persoas. Pero aquí a chave máis fonda é que é posible ter esas experiencias ou son meros produtos cerebrais, porque hai moitísima xente que afirma que o cerebro, que a través de emisiones de dopamina ou en situaciones de anoxia de certas variacións bioquímicas das que imos falar, que producen ese tipo de, incluso, alucinacións acústicas e visuais hiperrealistas. Isto ocorre, pero ademais disto, hai outros fenómenos totalmente distintos cando xa ocurriu a morte clínica, incluso estando o cerebro moi danado. E tamén hai experiencias que son tremendamente impactantes. Falabasnos deste neurocientífico, non? Que aconteceu un pouco parecido a isto. Ebner Alexander era un neurocientífico especialista en funcionamento cerebral que tiña moi estudiado esos fenómenos de experiencias cercanas á morte. Dicen, todos son produtos do cerebro. Ata que él sufre unha infección bacteriana por E. coli que non soamente que o deixou en coma un montón de días, pero ademais, estando en coma, lle afectou ao córtex, é dicir, devorou, machacou o córtex, perdeu-no, o sea, non é que estivese inactivo, é que perdeu parte do córtex, e outro estaba aí, tanto así que o deron por absolutamente insuperable, morto. En eses días tivo varias experiencias tan claras que cando volveu tivo que refacer toda a súa forma de pensar sobre o funcionamento cerebral. E chegamos ao que calquera dos que estudiamos con certo rigor a neuroloxía se fala hoxe do factor epixenético. É dicir, non soamente o cerebro produce efectos mentais, por así decir, é que hoxe sabemos que a conciencia é capaz de obrar sobre o cerebro. Por exemplo, hoxe sabemos que un estado de baixo ánimo pode deberse a excesiva absorción de serotonina ou da dopamina. Pero hoxe sabemos que os niveis de serotonina, dopamina, noradrenalina e ácido gamma-aminobutírico dependen de accións conscientes e voluntarias. Por exemplo, encontrar un sentido positivo a unha circunstancia. Depende da miña vontade de cambiar as cousas. Isto chamase factor epixenético. A propia morfoloxía do meu cerebro depende do que eu faga con el. Eu, por tanto, non é o cerebro, son eu que traballo co cerebro. Ese eu? E ese eu é o que ten esas experiencias, cando non funciona o cerebro.
A ese eu, José Manuel, poderíamos entonces chamar o que dixeches antes, a conciencia? A conciencia, que é a capacidade de darse conta de sí mesmo. É o momento en que me dou conta de que eu son alguén. Isto habitualmente facémolo vía corporal. Eu son eu no meu corpo. Pero tamén é certo que tamén máis alá do meu corpo, eu podo reobrar sobre o meu corpo. E iso é algo que non pode facelo ningún animal. Un animal non se pode poder en folga de fame, e nos podemos facer xaxún, podemos facer dieta, podemos facer folga de fame. Ese é un poder magnífico. Impresionante. Tiñamos que sabelo como a EI. Eso é, eso é. Porque se eu mesmo me podo dopar positivamente, drogarme, autodrogarme con esas drogas maravillosas naturais que temos, non, no noso cerebro, entón o poder está aí, non? O gran, digamos, a maravilla do ser humano é que somos un todo integral. Tamén somos maravillosos por ser corporais, pero sendo corporais temos unha luminosidade especial, un fondo que va moito máis alá dos impulsos físicos e das necesidades psíquicas, que é esa zona nosa donde se responden a tres grandes preguntas, que é eu a quen amo, eu en que espero e eu en que creo. Esas preguntas non son psíquicas, son moito máis fondas, e da resposta que demos a estas preguntas depende o que fago eu coa miña vida, non? E iso depende da conciencia, depende da conciencia. Estaría aí, por tanto, certa explicación para todos estes tipos de historias tan trascendentais? Claro, por exemplo, podo contar unha breve? Sí. Unha breve que conta Elisabeth Kübler-Ross, un médico. Médico que axudaba a morrer a nenos, a xente maior, moito, que moita xente a coñece por eso, claro, con axuda no momento da morte, verdade? Pois ten casos espectaculares. Ían un pai, unha nai, fillo e filla nun coche, en Alemania, ten un accidente tremendo de coche, chegan todos os 4 en parada cardiorrespiratoria a 2 hospitais, os fillos a un e os pais a outro, e o fillo ten unha experiencia clarísima de ver a un irmão, ali non había irmão, ni tiña irmãos, un irmão, a nai e os avós. Cando é recuperado, conta esta historia, e entón, ante o asombro do resto dos médicos, que xa sabían que o pai morrera e que a nai e a irmá non morrera. E como é que viu outro irmão? Pois que resulta, depois que contou o pai, sí, previamente a eles dous, tiveran outro fillo que morrera no momento de nacer, que nunca lle falaron del, e posiblemente foi a quen veu, e os avós e o progenitor fallecido, e non o outro. Como se explica isto? Ou como se explica tamén un neno que por diabetes perdeu completamente a visión aos 5 ou 6 anos, ten un accidente aos 14 anos, e el describe visualmente, con pelos e sinais, todo o que viu da súa propio escena do accidente, estando tamén en parada cardiorrespiratoria tras 7 ou 8 minutos desa morte cerebral. E viu todo e o describe con cores, como é posible ser un cego e aparte sin conciencia, e bueno, pues, fenómenos como este, que non son fenómenos cerebrais, este sería unha posible vía de explicación, que temos en nos un elemento esencial que non é material e que traballa fermosísimamente da man do que somos corporalmente. Que poderíamos concluir dicindo aquilo que decía o sabio, que non sabemos nada. Non sabemos nin quen vai pagar as nosas pensións, e non sabemos, e canto máis se asoma unha desas cosas, máis se decata de que non sabe. Aquí o fácil é as respostas facilitas. Todo é materia, non hai nada. É unha resposta absolutamente acientífica, propia de quen non arrisca co pensamento, ou a postura del fideísta. Non, hai un máis alá, eso está claro, moi bien. Eso é por tu fe religiosa, musulmana, xudea ou cristiana. Pero te parases a pensar se hai razóns, e entonces, cando uno se pone a pensar coa razón, descubre o misterio. Eso é apasionante. Misterio. Eso é o que define un home. Bueno, eu estaría falando contigo todo o día. Gracias. Vémonos no Ateneo o día 23 ás 8 para que nos sigas falando disto, porque isto quedou cortísimo, eh? Sí, Isto non chegou a quedousenos nada. nada. Isto chegou a nada. Moitísimas gracias. Gracias, Marina. Gracias. Qué bonito.